Así se ve o fútbol esta temporada en Somozas. De pé para Augas Namán, e que a bancada do novo campo de Pardiñas aínda está en construcción. Así que tardes como a esta, con chuvia continua, revalorizan o apoio da afección. Sorprendente tamén o aspecto que amosaba o novo terreo de herba artificial. O partido non estaba para lucirse entre dous rivais directos na zona baixa, Somozas e Negreira. Tampouco para errar ocasións tan claras como a que estragou Alex Blanco tras o centro que lle servira peloto. Semellante, pero con descargo, a seguinte opción do Negreira, porque neste caso Roberto Feans fixo un remate defectuoso ao quedar mancado. Unha lesión muscular que lle obrigou a retirarse do partido no minuto 23, foi sustituído por Rendo. Entre mentres, o Somozas amosaba poucas ideas en ataque, alén desta falta que despexou o porteiro, e desta internada de Isaac pola banda, a defensa envía o balón a córner. O primeiro gol do partido chegou pouco antes do descanso. Peloto recupera un balón, internase na área e bate por baixo a Montoya cun disparo cruzado. Era o minuto 46, xa en tempo engadido desta primeira parte, e o Negreira adiantábase no marcador. Reaccionou o Somozas tras o descanso e empezou a chegarse con perigo. Os locais reclamaron man nesta acción que o colexiado non considerou punible. Tampouco esta caída na área. Popó reclamou penalti de Óscar Vidal. Con tanta insistencia, o gol local chegou de xeito curioso. Centro de Isaac e o remate de cabeza de Popó pega no traveseiro e bota na meta. O dianteiro tentou volver rematar, pero o xuíz de liña xa lle dera validez a xogada. Gol fantasma en Pardiñas. Malia as protestas dos xogadores visitantes, o empate a un subiu o marcador no minuto 87 de partido. Pero atentos ao que sucedeu de inmediato. O Negreira tiña que sacar de centro e fixo con contundencia. Cuqui pegoulle o balón e enviouno directamente adentro da portería que defendía Montoya. Esa foi a resposta dos xogadores do Negreira ante a injustiza que consideraban que se acababa de cometer con eles. Non lle deron tempo aos Somozas a saborear o seu empate. Os visitantes volvíanse a adiantar 1-2, era o minuto 88 e aínda que os de Germán Amil apuraron o tempo restante para buscar novas oportunidades, non conseguiron elidir a derrota. Coa vitoria, o Negreira colle folgos na táboa e os Somozas afúndese un pouco máis.